Ola, benvidas e benvidos a un novo vídeo de E Aprendo Parolando, o programa onde as alumnas e os alumnos do Colexio Plurilingüe Maristas Inmaculada de Lugo desenvolvemos e compartimos as nosas competencias lingüísticas. Eu hoxe, para os 21 días co galego máis, quero falarvos do libro Os soños da gaiola de Manuel María. Os soños na gaiola é un libro de poesía publicado no 1968 que fala de animais, festas do rural, traballos do rural, cousas tradicionais, o mundo. Tamén inclúen refráns, ditos ou incluso cancións infantís. Como xa dixen antes, o libro está escrito por Manuel María. O seu nome completo é Manuel María Fernández Teixeiro. Naceu o 6 de outubro de 1929 en Outeiro de Rei e morreu o 8 de setembro do 2004 na Coruña. Os seus pais son Antonio Fernández Núñez e Pastora Teixeiro Casanova, os cales lle deron unha boa infancia. Manuel María ten aproximadamente 64 obras e o seu primeiro poemario foi Muiño de Bretemas, publicado en 1950. A ilustradora do libro Os soños na gaiola é Noemí López, da cal non se sabe moito da súa vida. O pouco que sabemos da súa vida é que naceu o 22 de novembro de 1974, en Asturias, que moi axiña viu a Galicia, precisamente a Lugo. Para min, o mellor poema é o do Caracol, xa que recórdame a miña nai cantándome unha canción cando era pequena. Fíxovos esta chega Daniela Quijada Campello de segundo B da ESO, desde E Aprendo Parolando. Agardo que se animen a ler esta obra. Un saúdo.